Plátano americano, kilo, 95 céntimos. Ya estamos. Nada de pollo con champiñones, atún, bacalao o carne, pieza 500 gramos, 2,95 €. Turrón 25 Suprema Gijona o Alicante, tableta 250 gramos, 2,79 €. Y centollo macho, kilo, 5,90 €. Gadis, en confianza. Más de uno. Onda Cero Lugo. Rubén Dorado. Bello Cárcere, un lugar que tal moi bons días, non sei se me escoitaban. Benvidos a este Más de Uno Lugo en Onda Cero. Estamos no restaurante Musgo, no alto do Bello Cárcere, un lugar cunhas vistas espectaculares que nos permiten ollar o noso gran monumento, a nosa gran xoia arquitectónica e patrimonial, esta muralla romana de Lugo. Estamos aquí para celebrar con todos vos, con todos os lucenses, un ano, unha data que nos enche de orgullo, e que a nosa muralla, esa que está aí inmóvil, vendo medrar e vendo cambiar a vida e a sociedade lucense, está de aniversario. 25 anos de recoñecemento, 25 anos de legado e 25 anos como Patrimonio da Humanidade da UNESCO. É a única muralla romana do mundo que conserva a totalidade do seu perímetro intacto, que vertebra a vida e o día a día dos veciños, podendo pasear e disfrutar do seu adarve, e tamén un eixo sobre o que desenrola a cidade a nivel urbanístico. A muralla romana é, sin dúbida, o corazón da cidade de Lugo, e dende Onda Cero non podíamos facer outra cousa que rendirlle o seu merecido homenaxe e disfrutar con todos vos desta data conmemorativa. Emitindo en directo a través das nosas frecuencias radiofónicas e tamén dende a nosa canle de YouTube para que podades ver as maravillas deste lugar no que nos atopamos, e con Iago Duarte, o control técnico de son, os mandos para que isto soe de forma perfecta. Comenzamos este Más de Uno Lugo en Onda Cero. Big Mat Huertas, en Pousada a Pastoriza, patrocina este espacio. E para falar deste 25 aniversario da muralla romana como Patrimonio da Humanidade, temos a convidados e protagonistas que formaron parte importante nesta declaración e que coñecen perfectamente a historia deste monumento que se mantén, como xa ven, alleo o paso do tempo. Estarán nestes micrófonos o alcalde da cidade de Lugo, Miguel Fernández, xunto o tenente de alcalde, Rubén Arroxo, para explicarnos en que consisten os actos postos en marcha polo Concello para celebrar esta data tan importante. Teremos tamén connosco a artista plástica e escritora Luz da Riba, impulsora do Cúmulum, esa iniciativa de rodear a muralla de libros que serviu de punto de partida para apuntalar a candidatura da muralla romana como Patrimonio da Humanidade. Tamén falaremos, como non podía ser de outra forma, do Comilonum, esa gran comida promovida pola Asociación Provincial de Hostelería, que xurdiu da idea dun hosteleiro, de Alberto García, o responsable do restaurante Mesón de Alberto, que nos acompañará tamén hoxe desde esta ubicación. Xunto a él, o actual presidente dos hosteleiros galegos lucenses, Cheche Real. E para falar da historia da muralla, das súas características e tamén, que igual moitos non o saben, das múltiples ideas peregrinas que se xurdiron na mente dos veciños lucenses, de varios lucenses, recurriremos o historiador Adolfo de Abel Vilela. E xa que estamos no restaurante Musgo, tenemos que preguntarlle tamén ao seu xerente, Antón Correa, como con estas vistas maravillosas. Quédense con nós porque seguro van a estar informados de todo o relativo a este aniversario. Van a lembrar moitas cousas que se fixeron alrededor da nosa muralla, e seguro que van a coñecer algo mellor este monumento polo que pasan cada día, e que quizá, como temos moi visto, non lle damos a importancia ou non lle prestamos toda a atención que precisaría. Más de Uno Lugo, especial 25 anos da muralla como Patrimonio da Humanidade.
La calidad de los materiales, un mundo de vanguardia y un nombre. Big Mat Huertas. Reforma ahora tu cocina y baño en Big Mat Huertas. Muebles a medida, sanitarios, mamparas, cabinas, revestimientos, griferías, accesorios, pavimentos. Te ayudamos y asesoramos sin compromiso. Las últimas novedades y soluciones que mejor se adaptan a tu presupuesto y necesidades. Big Mat Huertas, en Pousada, a Pastoriza. Big Mat Huertas, la tienda profesional de la construcción. Recuerda, tenemos todo lo necesario para tus reformas. ¿Te gusta conducir? Lugauto, concesionario BMW Mini, les ofrece el tiempo en Lugo. Antes de nada, saben, hay múltiples actos programados para este fin de semana, algunos incluso con varios cambios polo tempo. Certo que enseguida tenemos aquí os membros do goberno local, o tenente de alcalde Rubén Arroxo e tamén o alcalde Miguel Fernández, para que nos conten e nos relaten esos actos, pero moita xente está pendente do tempo, así que vamos precisamente a comprobar a meteoroloxía. Trasladámonos ata Meteo Galicia, ali temos a Carlos Otero. Carlos Otero, moi boas. Hola, que tal? Bo día. Bueno, estamos aquí nun lugar, non sei se o sabedes de Meteo Galicia, no restaurante Musgo, cunhas vistas espectaculares, vendo a muralla romana, e temos os ceos completamente cubertos. Non sei como vai evolucionar isto ao longo da tarde, porque hai actividades programadas no Concello de Lugo, igual algún hai que cambiar, xa houve algún hai que cambiar do sábado a venres. Como vamos ter o tempo durante a tarde? Bueno, confiemos en que non haxa moitos cambios, decir, o ambiente seguirá sendo cuberto. Temos unha fronte pouco activa entrando polo noroeste, pode traer algo de chuvia, pero é máis probable ao norte de Lugo. Unha chuvia en todo caso que prevese de carácter feble, non descartamos. Sí, na capital, algún orballo puntual. As chuvias intensas chegarán a partir desta noite, que a entrada dunha fronte activa. Esa xornada de sábado estará marcada por esas chuvias persistentes durante a mañá, pero tamén que co avance da tarde teremos ventos do norte retirando o a fronte traendo chuvias xa máis intermitentes. Acardemos temperaturas hoxe baixas, semellantes ás de onte, lixeiramente por riba dos 10 graus as máximas, mañá ascenden moi lixeiramente. O domingo tras a fronte, o vento do norte se irá chegando chuvias intermitentes, apertura de grandes claros entre eses chubascos, e serán xa pouco probables esas chuvias pola tarde. Bueno, pues así ven o tempo para esta xornada de venres e tamén de cara ao fin de semana. Moitísimas gracias a ti e a todos os compañeros de Meteo Galicia. Gracias a vos, Faría. ¿A ti también te pasa que hay días en que te sientes especialmente enérgico, como lleno de vida? Ahora podrás sentir esa sensación todos los días con el nuevo BMW Serie 1 M Sport Design. Gracias a su deportividad, a su impresionante pantalla curva y a su diseño renovado, la calle será tu patio de recreo. Llénate de vida con el nuevo BMW Serie 1 M Sport Design, ya en tu concesionario. Infórmate en lugauto.bmw.es. Lugauto, tu concesionario BMW en Lugo. Actos como ese espectáculo de drones ou o desfile dos que logo falaremos e que atraerán ben seguro a centos de persoas a nosa cidade para disfrutar e conmemorar esta data. Así que estamos sempre pendentes das estradas. Vamos ata a Dirección Xeral de Tráfico. Vamos a comprobar como está a rede viaria provincial. Aí está Alejandro Martín, moi boas. Bos días, muy buenos días, ¿qué tal? Afortunadamente la red de carreteras de la provincia de Lugo, situación muy tranquila, mucha precaución eso sí, ya por bancos de niebla en el entorno de Mondeoñedo y también a la altura de Lorenzana, así que especial precaución en esa Nacional 634 y la autovía A8 que puede complicar la visibilidad especialmente, así que mucha precaución en estos tramos y vías. Situación eso sí, mucho más tranquila en el resto de carreteras de la provincia. Facémonos eco como a sempre, non, desas recomendacións que nos trasladan dende a Dirección Xeral de Tráfico, así que a todo o mundo que teña pensado viaxar hoxe ou que este aos mandos do seu vehículo, que teña moita precaución ao volante. Más de uno. Rubén Dorado.
Este mes en Newpersa, la Black Week se celebra sobre ruedas y al mejor precio en kilómetro cero. Hyundai i20 desde 16.900 euros. Hyundai Kona desde 21.900 euros. Hyundai Tucson desde 25.900 euros. Oferta válida solo hasta fin de mes en unidades limitadas. Consulta condiciones en Newpersa, Avenida Benigno Rivera 66, Polígono de Ceao. Newpersa, tu concesionario oficial Hyundai en Lugo. Lembramos o pasado, celebramos o futuro. 25 anos da declaración da Muralla de Lugo como Patrimonio da Humanidade. As áreas de cultura da Deputación e do Concello promoven concertos no Auditorio Fuxan os Ventos. Actividades, espectáculos, contamos coa túa participación. O 30 de novembro cúmprense 25 anos da declaración da Muralla de Lugo como Patrimonio da Humanidade. Activando Lugo, Área de Cultura, Turismo e Promoción da Lingua. Tenencia de Alcaldía, Concello de Lugo. En Minimás Supermercados, tus compras navideñas saben mejor. Aprovecha. Turrón de chocolate Suchar, la segunda unidad, tiene un 50% de descuento y te sale a solo 2,50 euros. Y brinda estas fiestas con sidra espumosa etiqueta dorada El Gaitero. Llevando 2, acumulas 50 céntimos en tu cupón ahorro con la app de Minimás, más por menos en Supermercado Minimás Polígono As Gándaras. Espabila, sal de casa, viaja, demuestra al mundo que puedes salir de tu zona de confort. Y cuando vuelvas, si tienes esas ventanas que te aíslan de todo, descubrirás que el mejor lugar del mundo ya lo conocías. Ventanas con sistemas Comerlin, como en casa, en ningún sitio. Consíguelas en Alplas, elaborador oficial de Comerlin, en Lugo, con fábrica en Castro Riberas de Lea y exposición en Pazo de Feiras y Congresos de Lugo. Además, en Alplas somos distribuidores de estores, cortinas y persianas Bandalux. Alplas, somos lo que necesitas. alplassistemas.es. Más de uno Lugo. Onda Cero. Son as 12:44 minutos. Tiñamos previsto estar hoxe co alcalde de Lugo, Miguel Fernández, e co tenente de alcalde, Rubén Arroxo. De momento non sabemos onde está o rexedor, o alcalde Miguel Fernández, pero seguro que chega nuns minutiños. O que si temos aquí connosco o tenente de alcalde, Rubén Arroxo. Moi bo día. Hola, moi bo día. Bueno, supoño que un privilexio celebrar como tenente de alcalde, celebrar no Concello unha data tan importante como esta, non? Como os 25 anos da Muralla de Lugo como Patrimonio da Humanidade. Hai que recoñecer que estamos nun sitio privilexiado tamén para facer este programa e para recordalo. Sí, a verdade é que non pudestedes escoller mellor sitio, porque aquí estamos tendo unhas vistas impresionantes, non? Aquí na cafetería do Bello Cárcere, no Musgo, que ten unhas vistas pois que a quen non o coñeza, pois que lle recomendo que se acheguen en algún momento. E sí, é un orgullo, pois, que o 25 aniversario que o celebre sendo tenente de alcalde da miña cidade, porque me trae moitos recordos de cando se declarou a Muralla Patrimonio da Humanidade, aquel 30 de novembro do ano 2000. Recordo perfectamente porque tivo unha cousa moi boa, que é que non tivemos clase no colexio, porque fixo, e non por isto, senón porque había temporal, suspendéronse as clases, espertamos escoitando a pólvora que se estaba lanzando, e inmediatamente pois xa lembro que na casa encendimos a televisión e xa vimos pois que a muralla acababa de ser declarada Patrimonio da Humanidade. E algo que creíamos que iba a ser imposible e ao final pois aí o temos, e temos esa honra, non, de chegar ata aquí. Hubiera sido interesante que non tiverades clase por la declaración da muralla, no, o que pasa que non se sabía suspender esa clase o día antes por iso, pero sí, non se sabía, pero bueno, un gran día, non, que está na lembranza. Bueno, hai actos organizados polo Concello dende a área de cultura para celebrar e para conmemorar este día tan importante. Sí, hai, bueno, durante estas últimas 2-3 semanas houbo unha chea de actos, pois de todo tipo, actos culturais, actos artísticos, etcétera, etcétera, pero siga habendo, hoxe mesmo ás 7:30 pois hai pois dende un espectáculo de drones aí no Parque de Rosalía, vai haber unha marcha ciclista o día 30, o día da bicicleta, que vai ser pola mañá ao redor da muralla. Mañá
hai un concerto da banda filarmónica no Fuxan os Ventos mañá pola tarde, que iba a ser primeiramente na sala de 300, encheuse absolutamente, vai ser na sala de 900, pero aínda quedan entradas, polo tanto, se alguén quere, son gratuitas, pero hai que collelas a través da plataforma web de Entradas Lugo, que se collen para todos os eventos. Entón, se alguén quere, pois mañá escoitar o día 30 vai haber unha gala pola tarde, para esa sí que xa non quedan entradas, están agotadas, pois para celebrar pois o 25 aniversario. Vai ser unha gala institucional que eu creo que vai ser tamén para o recordo. E tamén o propio día 30 vai actuar a banda municipal, se non chove fará na Praza Maior, e se chove pois será aquí no Vello Cárcere, así que eso sí que é entrada aberta para quen queira acudir. Que é para ti a muralla romana de Lugo? Porque, ao fin e ao cabo, quizá o gran emblema, non, da cidade, xa non polo seu polo patrimonio ou polo que poda representar, senón como emblema e como ese escudo que levamos polo mundo. É o maior símbolo que ten esta cidade, a muralla de Lugo. Cando creces en Lugo é que estás completamente ligado a ela. Eu teño recordos de ser un neno que iba con meu avó a dar voltas á muralla. E despois de ser un adolescente que empezaba a facer atletismo ou un preadolescente que saía a correr pola muralla. Entón, ao final, é algo que sempre te vincula, e que ves a cidade ca muralla. Teño un recordo moi curioso, que cando era pequeno, a primeira vez que fun a Coruña, tería 4 ou 5 anos, non o sei. Lembro que fun a Coruña e cando entramos co coche, o primeiro que lle preguntei aos meus pais foi: e aquí onde está a muralla? Non, porque entendía que as cidades tiñan a muralla. Estamos acostumados, non, a ver a muralla romana, que ao final... Despois te das conta que somos algo único, non? Bueno, estamos vendo, como decíamos, unhas vistas increíbles neste restaurante Musgo. Hai que falar tamén desa peonalización, non, da zona da Mosqueira. Sí, efectivamente, eu creo que eso foi un gran impulso, non, seguir potenciando a muralla, que a muralla se vexa como algo que se pode ver, que se pode pisar, que se pode abrazar, non, que se pode pasear polo redor. Esas peonalizacións pois da Mosqueira pois permitiron pois achegarse máis a ela, poder disfrutar, que se convirta nun espacio no que teñen lugar actuacións musicais, de teatro, de poesía, ao final unha gran praza para todo tipo de eventos culturais, que podelo ter pois con nesas imaxes a carón dos arcos da Mosqueira, pois creo que é un auténtico luxo do que dispoñemos. É moi importante para o turismo tamén. Moi importante, de feito é un punto onde todas as persoas que nos visitan pois sacan a súa foto, porque é o emblema, non? O emblema da muralla son os arcos da Mosqueira, é o emblema de Lugo. E máis, tío, lle dis a un neno nun colexio que dibuxe Lugo e que che vai dibuxar? Sí, dende logo a muralla cos arcos da Mosqueira, entón é o noso emblema máximo. Bueno, quero saudar tamén o alcalde Miguel Fernández, moi bo día. Hola, moi bo día. Bueno, nun lugar idílico, falaba co tenente alcalde con Rubén Arroxo, como este restaurante Musgo, polas vistas que temos do noso patrimonio. Sin duda no centro, ao lado da muralla, ao lado do centro histórico. Bueno, o lugar non podía ser máis acaído, máis aproveitado. Bueno, agora que estades os dous aquí comigo, quería falar desa boa sintonía institucional, non, que hai entre Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego, e ademais nesa unión, non, para nun acto tan importante para a cidade como este aniversario da muralla. Sí, aparte que efectivamente existe esa sintonía, esa lealtade institucional, esa colaboración. Temos un proxecto para a cidade con visións diferentes, somos dous partidos diferentes, pero existe. Pois, claro, nun acto tan trascendental para a cidade, tan importante como, nada menos, celebrar o 25 aniversario da Declaración do Patrimonio como da muralla como patrimonio, temos que estar o goberno en pleno, temos que estar os que estamos gobernando, por eso se planificou pois unha celebración por todo alto, tendo en conta pois, todos os clubs, as asociacións, todos, porque isto, como se sabe, foi un logro conxunto de toda a cidadanía, todos os grupos, en fin, non houve ninguna dúda, nos poñamos a traballar conxuntamente para celebrarlo como se merece, como non podía ser de outra maneira. Falábamos antes con Meteo Galicia, por ese fin de semana que nos ven en riba, hai actos que se cambiaron de día para hoxe, temos ese gran desfile das asociacións de recreación histórica e tamén outro desfile pero aéreo con cos drons. Os drons vai ser un espectáculo espectacular, 150 drones
evolucionando polo ceo da cidade, por encima do Parque Rosalía, coa música creada expresamente para a ocasión por Abraham Cupeiro, e, bueno, creemos que ese espectáculo que é realmente pois un dos máis, non sei se significativo, pero que máis vai sorprender seguramente polo novedoso, pois canto risco da climatoloxía decidiuse cambiar para de día, en vez de domingo, pero non pasa nada. Nos animamos a que todos os veciños e veciñas disfruten de eso que estou seguro que vai ser un espectáculo do agrado de moitos. 25 anos desta muralla como Patrimonio da Humanidade, unha iniciativa, esta candidatura que partiu dun goberno do Partido Popular, con Joaquín García Díez como alcalde. A declaración chegou con José Clemente López Orozco, do Partido Socialista, como rexedor. Ao final parece que, fora de ideoloxías, cando un é lucense, o importante é pelear polo noso. Sin duda, e isto é un dos emblemas máis importantes da cidade, o noso patrimonio, a nosa identidade, o noso referente, o noso orgullo, o noso futuro tamén, e, por tanto, estuveron todos na loita por esa declaración da muralla, independentemente das ideologías, das formas de pensar, estamos todos, temos a obrigación a máis de estalo, de feito, desde o goberno así o estamos demostrando, e tamén temos a obriga, depois, de implicar a todos os mozos, os rapaces e rapaces, para que, bueno, sintan a muralla, que xa o fan, pero que se comprometan tamén a potenciar, a conservar no futuro. Onte tivemos un acto moi emotivo, moi agradable, diante da Mosquera, onde participaron pois 700 e pico rapaces e rapazas de 14 colegios da cidade, e, bueno, ali se comprometeron incluso públicamente a amar a muralla, a cuidala e a seres pois, os vixiantes nos vindeiros anos. Por tanto, o futuro está garantizado. Falábamos da importancia da Mosquera, Rubén, desa peonalización. Non sei se dende o goberno local ou dende a parte do Bloque Nacionalista Galego estarían encantados de poder completalo nunhos anos con ese gran parque central que unir esa zona, non? Sí, para nós pois, é unha proposta moi interesante. Ademais estamos vendo aquí, non, o edificio antigo da estación de buses que en algún momento pois, vai deixar de funcionar. Seguramente fálase de que nun ano aproximadamente que entre en funcionamento intermodal, pois aquí vai quedar pois, un espacio moi grande, e nós apostamos por iso porque temos unha oportunidade única de ter un parque, dun gran parque a carón da propia muralla, que daría pois, unhas vistas tremendas tanto dende este espacio que estamos como dende o propio Darbe da Muralla, mirando cara aquí. Contábamos, alcalde, o tenente de alcalde a anécdota de como se enterou el que a muralla era declarada Patrimonio da Humanidade. Non sei se recorda vostede ese día. Eu recordo que me enterei pola radio. Sí? Ah, pois mira, perfectamente. A radio foron dos primeiros que, bueno, siguen a noticia de cerca, e eu creo que era unha hora moi de madrugada, conectei a radio e nos despertamos con esa magnífica noticia. E que sinte un como lucense, como cidadán, de que o seu gran emblema da cidade se ha convertido en Patrimonio da Humanidade? Pois sobre todo moito orgullo, non? Moito orgullo, porque é verdad que esa declaración significou un antes e un despois para a cidade, non? Desde o punto de vista urbanístico, desde o punto de vista do desenvolvemento económico, desde o punto de vista da visualización, de poñerla en valor e darnos a conocer, e sobre todo nese aspecto que lle dicía, non? Ese orgullo de pertenencia, non? Ás veces, bueno, non sei por que razóns, nos costaba, eu creo que iso é pasado xa, aceptar que temos unha cidade maravillosa, con patrimonio, con cultura, con gastronomía, con historia. Eso foi un aldabonazo que, bueno, nos reafirmou en que temos unha maravillosa cidade e que temos que estar orgullosos, e ese orgullo de pertenencia e de sentirnos lucenses foi reforzada a través desa declaración. Contábame unha vez nunha destas entrevistas que cando iba por aí por España adiante, sendo embaixador de Lugo como concelleiro, no pasado sempre lle decían aquilo de que a muralla era a de Ávila, non? Que tamén decía Rubén algo así, que parecía que a muralla de Lugo era gran descoñecida. Bueno, o goberno conxunto logrou cambiar eso, non? Ahora mismo vaise por aí, o primeiro que enseñan é a muralla. Ah, mira, eres de Lugo, pois o polvo é a muralla. Sin duda. Eu tamén contaba a veces que cando nas épocas que fui un responsable de deportes me alegraba profundamente dos nosos clubs, que además é un orgullo tamén, temos grandes clubs, grandes nivel, pero me alegraba tamén na medida en que contribuía a elevar esa autoestima que a veces non reconocíamos objetivamente o que temos aquí o que somos, non? Entón, esos deportivos tamén contribuían. E eu creo que eso é pasado. É dicir, a raíz da declaración da muralla, puxáronnos no mapa, conoceron a muralla, conoceron Lugo,
E os ciudadanos de Lugo, nosos veciños e veciñas, a día de hoy sí que houve un cambio sustancial moi importante e a día de hoy sí que estamos orgullosos porque además é un tema objetivo, é dicir, sin desmellorar a ninguén, non hai máis que comparar co resto das cidades do entorno máis cercano, non tan cercano, e efectivamente temos moito do que presumir, moito do que enorgullecer. Para ir pechando, Rubén, a gran idea sería peonalizar toda a muralla, ¿no? Todo ao redor. Ese sería o gran soño, non? Sendo conscientes de que é complicado por como se foi desenvolvendo urbanísticamente Lugo pois nos últimos 50 anos, non? É complicado, pero sería o soño, non? E de feito, pois sí que se ten en mente como goberno pois a posibilidade de seguir avanzando treitos, pois que pouco a pouco pois que a muralla vaya sendo un espacio moito máis humano. Creo que hoxe en día ademais hai como certo soño social, non? Hai tempo, pois eso veríase como algo raro, non? Pero hoxe en día pois hai moita xente, porque a min fálame moita xente de que lle encantaría ver algún día pois a muralla peonil, e a ver, oxalá podamos ver algún día. E desde logo, abundando un pouco dixo Rubén, eu creo que a ilusión futura da cidade, eu creo compartida con moita xente, como tamén el dicía, sería chegar a esa situación, non? Porque ademais vai na línea dese modelo que defendemos do goberno e os dous partidos, con matices seguramente, pero que defendemos, que é esa cidade verde, ecolóxica, sostible, agradable para vivir, con espacios recuperados para a cidadanía, con zonas peatonalizadas, donde a preferencia o teña peón e donde podamos disfrutala e, ademais, compartila con os moitos visitantes cada vez máis que se chegan á cidade. Bueno, pois Rubén Arroxo, Miguel Fernández, alcalde, tenente de alcalde, e un último mensaxe para os lucenses que nos estén escoitando, para a cidadanía, precisamente nunha data tan importante como a de hoxe. Pois eu dicirlles que sigan falando da muralla por ali por onde vayan e que lembren sempre que en Lugo temos a muralla completa máis antiga de todo o planeta. Miguel? Pois que se sigan enorgullecendo da nosa cidade, da nosa muralla, e convidalos a todos a participar nestes actos que temos organizados, en concreto tamén na gala institucional que se celebrará o domingo a 7:30, onde habrá grandes sorpresas. Pois moitísimas grazas a ambos, 12:59 minutos, despedimos aquí esta primeira media hora de Más de Uno Lugo en Onda Cero. Quédanse cas novas, internacionais e nacionais. Enseguida estamos de volta para falar moito máis desta muralla, 25 aniversario como Patrimonio da Humanidade. Más de Uno Lugo, Onda Cero. Sí, más o menos. Hay 7 más o menos cortamos y tal, así que sí. 1 de la tarde, mediodía en Canarias. Noticias en Onda Cero. Buenas tardes, avanzamos hasta ahora algunos de los asuntos de los que vamos a hablar con detalle a partir de las 2 en Noticias Mediodía. Han pasado ya las primeras horas en la cárcel el exministro Ábalos y su exasesor Koldo García. Este último abandonaba temprano esta mañana Soto del Real. Le han conducido en furgón policial a la Audiencia Nacional para comparecer ante el juez Ismael Moreno por el caso de las mascarillas en Canarias, aunque se ha negado a declarar y ya está de nuevo en la cárcel. La imagen inédita de ver entrar en prisión a un diputado que no ha renunciado a su acta, que ha sido ministro y mano derecha del secretario general Pedro Sánchez, ha sacudido los cimientos de Ferraz y de Moncloa. El Gobierno intenta minimizar el impacto que esto podría tener y la vicepresidenta María Jesús Montero advierte de que no se van a dejar chantajear por nadie. Achaca las últimas acusaciones de Ábalos a una estrategia de defensa ante lo que se le viene encima y asegura que los primeros dolidos por todo lo que está sucediendo son ellos. Para nosotros es muy triste, es muy doloroso que alguien de nuestra fila, que ha pertenecido a nuestra fila, protagonice comportamientos de este tipo. Tiene toda nuestra condena cualquier persona que eluda la legalidad y que sobre todo abuse de la confianza
de aquellos que han puesto en él responsabilidades muy importantes. La ministra apesadumbrada e indignada. Y el Partido Socialista, que se revuelve ante la petición de la Audiencia Nacional, que le ha reclamado todos los justificantes de los pagos en metálico desde 2017 a 2024. Ferraz le ha preguntado al juez si son todos los pagos o solo los investigados, Eva Llamazares. El PSOE confiesa su preocupación ante la posibilidad de que la relación de todos sus pagos en metálico, no solo a Ábalos y Koldo, sino también a todos sus cargos, trabajadores, simpatizantes o voluntarios, vean la luz una vez aportados a la Audiencia Nacional. En particular denuncian que puede haber un uso partidista por parte del PP y Vox, que ejercen la acusación popular, airearían su contenido. No tardarían en aparecer en los confidenciales nombres de militantes inocentes y anónimos, dicen, y añaden que se manosearían públicamente los gastos con los que colaboraron a los fines del partido. En un escrito, el Partido Socialista le pide al juez aclaraciones sobre si en efecto lo que reclama son todas las liquidaciones, en cuyo caso solicita una pieza separada y secreta. Fuentes de la Fiscalía Anticorrupción, consultadas por Onda Cero, ven claro que el requerimiento de información afecta a todos los gastos de todo el ejercicio, puesto que los de Ábalos y Koldo ya están aportados. El Partido Popular insiste esta mañana en aclarar que la movilización convocada por Feijóo el domingo que viene en Madrid contra la corrupción de este gobierno no es un acto partidista, sino de todos aquellos ciudadanos indignados con Sánchez. Feijóo participa esta mañana en Barcelona en un acto de Foment del Treball y ante cientos de empresarios ha denunciado que es el sanchismo el que ha entrado en prisión y que eso explica el nerviosismo que se ha instalado en el gobierno. El sanchismo ha entrado en prisión. Y eso explica la histeria instalada en el gobierno y en el partido del gobierno. ¿Por qué? Pues es fácilmente explicable. Porque quienes hoy duermen en la Moncloa y quienes han dormido en la cárcel tienen muchas cosas en común. Tienen mucho que compartir y seguro tienen mucho que callar. A partir de las 2 hablaremos de precios y de pensiones, porque el IPC de noviembre se ha moderado una décima hasta el 3% interanual, sobre todo por la bajada de la electricidad. Se rompe así una tendencia de 5 meses de subidas. El dato se tiene en cuenta para calcular las pensiones, que van a subir en torno a un 2,7% el próximo año. Y hablando de dinero y de gastos, las organizaciones de consumidores insisten en recordarnos que las ofertas y gangas del Black Friday no son lo que parecen en muchos casos. Es cierto que nos ahorramos un dinero en algunos productos, pero también que hay falsas ofertas, porque antes de la bajada de los precios algunos establecimientos los han subido. La Asociación de Usuarios Financieros llama a estar atentos sobre estas prácticas. Todas las referencias más populares, salvo electrónica, ya han subido sus precios en el mes de octubre. En belleza, por ejemplo, cosmética, perfumería, un 18%. En moda, incluido el calzado y la ropa deportiva, un 7%. En juguetes, un 5%. Y hasta un 3% en la categoría de fitness. A esta hora, homenaje a las víctimas del bombardeo del 37 en Guernica. El rey acompaña al presidente alemán a este acto institucional en el que el mandatario germano oficializa el perdón de Alemania a las víctimas de aquella tragedia que asoló el municipio vizcaíno durante la guerra civil. Siguiendo la ceremonia está Francisco Paniagua. Mari Carmen Aguirre, de 95 años, Cruzita Echeve, de 95, o Emilio Aperribay, de 90, son los verdaderos protagonistas esta mañana, supervivientes de aquel bombardeo, a cuyas víctimas rinde hoy homenaje el presidente alemán Steinmeier y el rey Felipe VI, que lo acompaña. Emilio tenía 8 meses cuando el bombardeo y se salvó en brazos de su madre. 8 meses tenía yo, sí. Sí, en brazos, sí, una carta de agradecimiento precisamente, claro, sí, sí. En definitiva es una carta que con todo lo que he dicho de emocionados y agradecimiento, sobre todo agradecimiento. Homenaje aquí en el cementerio de Guernica con una corona de flores que van a depositar en el templete en recuerdo de las víctimas, funcionarios de la embajada alemana junto al presidente Steinmeier. El PNV, que ha recriminado al rey Felipe que haya acudido a Guernica solo como acompañante de Steinmeier y que no haya pedido un perdón genuino a las víctimas de aquel bombardeo. Pues de todo ello hablamos en una hora, cuando abordemos la actualidad de este viernes 28 de noviembre. Elena Gijón, a las 2, Noticias Mediodía. Si cuando piensas en regalar un collar, vas a una tienda de accesorios para mascotas. Si cuando vas a la Pelu, es acompañar a tu perro. Y si cuando mandas todo a paseo, piensas en esto, entonces escucha Como el perro y el gato, con el rigor veterinario y la cercanía de Carlos Rodríguez. Todos los sábados a las 3 de la tarde, los domingos a las 2:30 y siempre que quieras en la app y la web de Onda Cero. Patrocinado por Menforsan, los especialistas en cuidados, higiene y cosmética natural para las mascotas. Onda Cero, tu radio.
Más de uno. Onda Cero Lugo. Rubén Dorado. Estamos de volta neste especial Más de Uno Lugo conmemorando o 25 aniversario da muralla como patrimonio da humanidade. Estamos facendo isto desde un espacio espectacular como é o restaurante Musgo, ubicado no alto do outro emblema desta cidade, dicíade, non tanto como a muralla, moito menos, pero sí un emblema como é o Vello Cárcere. Cunhas vistas espectaculares para a zona da Mosqueira, poden seguir este programa, xa o saben, a través da nosa emisión radiofónica, pero tamén da nosa canle de YouTube, Onda Cero Lugo. E acompáñanos Antón Correa, xerente deste maravilloso restaurante Musgo. Moi bo día. Bo día, que tal? Bueno, supoño que estar nunha ubicación como esta ten que ser espectacular para traballar día a día, non? Sí, sí, é a verdad que é unha das cousas que parece un intangible, pero que suma moitísimo. O día a día, xa ves que hoxe, estando todo nublado, a luz que temos, a verdad que é unha maravilla. Non sei se nota moito cando fai sol, incluso un pouco incómodo ou... Non, que va, a orientación do sol é perfecta, sobre todo na zona do comedor, tirando hacia o mediodía. Agora baixou un pouquiño co cambio de hora, ademais, pero é perfecta. En verán, que hai máis sol, xa na hora de sentar, xa está, digamos, na outra parte, na parte da terraza. Ademais das vistas, tamén estar ubicado nun lugar como é este Vello Cárcere. Sí, a verdad que penso que do que se fixo en Lugo os últimos anos dos maiores acertos. A verdad que é un edificio que bueno, ainda penso que ten traballo, ten moito potencial de ser un referente cultural, pero que todo o que vivimos aquí e todo o que hai está genial. A localización influe tamén a hora de conducir a experiencia do restaurante, é dicir, contase con eso, cas vistas, ca localización que temos a hora de diseñar a carta, de diseñar a estancia. Totalmente. Nos ao final temos un tipo de cociña que denominamos cociña galega viaxada. Intentamos fomentar todo o produto de cercanía, todo o que temos por aquí, produto sinxelo moitas veces, pero que de moitísima calidade. E todo iso levámolo a mesturar con cociñas de todo o mundo, pero sobre todo o que nos dá o espazo é que temos que darlle un valor, o valor que ten onde estamos, ao que ves, a experiencia, ves un espacio tranquilo, a disfrutar, simplemente. Traballar dentro dun edificio patrimonial supoño que ten ventaxes, obviamente, como estamos contando, pero algún inconveniente? Non. É dicir, non máis que calquer outro local. A verdad que todo o que tivemos de parte tanto da administración como incluso da oposición, tivemos colaboración absoluta e se ve que tamén hai xente que lle dá moito valor ao espacio, que eso xa non é cousa nosa, nos xestionámolo, levámoslo unha concesión, pero a verdade é que o espazo foi ben recibido por todo o mundo. Foi arriscado porque este espacio estuvo moito tempo sin ocuparse, que era unha das grandes cousas extrañas, non? Que temos na cidade de Lugo, porque con estas vistas o normal sería que o primeiro que yo enseñara dixera vou pa aquí seguro. Non sei, para nós non, é dicir, en canto vimos xa, pois quixemos collelo, pero entendo tamén o medo, é dicir, o medo e o respeto, e tamén que, bueno, houve moita lenda urbana que bueno, penso que a xente ten que lerse os pliegos e ver as cousas, ver as condicións e adaptarse, tamén hai que adaptarse, evidentemente hai condicionantes, pero tens que adaptarte a todo, pero non máis que a calquera outro local. Bueno, vamos a meternos, a profundizar na gastronomía. Como está enfocado este restaurante Musgo? Pois o que te dicía un pouco antes, nós traballamos un produto de cercanía, sinxelo, e intentamos darlle o maior valor. Por exemplo, pois entrándose en materia, un dos pratos nosos que destaca o especiales é a ensaladilla. A ensaladilla, que é un prato que todo o mundo lle sorprende, porque quizáis sexa un plato que denostouse un pouco por aí adiante por ser eso, un plato de ingredientes. Un plato demasiado habitual, non? Pero é certo que non hai ensaladilla igual. Mira que podes facer outras cousas que sí que se parezcan un pouquiño, pero ensaladillas sí que é certo que probas en un sitio ou noutro, parece que é unha comida totalmente distinta. Eso é verdad, e aparte nós a xente o ve, porque a veces recomendas e a xente dice, bueno, ensaladilla, e ao final acaban ya sorprendendo moito. E logo pois estamos sacando agora, temos pois xa 4 arroces, que son un pouco especialidade, temos un arroz de churrasco, que é novedad, un arroz de churrasco, e a verdad que está bastante logrado. A ver, todo o que temos intentamos que este rico, evidentemente logo hai gustos. Bueno, temos uns ovos rotos con volandeiras o ajillo, que tamén está bastante ben. Son platos bastante populares, porque, bueno, non sei, estou pensando unha ensaladilla e un arroz con churrasco, bueno. Claro, pois é intentar darlle un valor ao prato popular,
facelo pois, con gusto, con moito sabor, e adaptalo. E tamén, por exemplo, pues, outro plato que é un pouco icónico agora, que tamén sacamos agora coa nova carta, o un plato de pulpo viaxado, que son en 3 pases, bueno, podes completar con un cuarto, e son, pues, dende un panipur, unha bola de pulpo a feira, un taco de pulpo zarandeado en tortilla de camarón, zarandeado estilo mexicano, un ceviche. E logo podes completar con unhas fabas con pulpo e orella crujiente. Uf, que sona espectacular, E que tal a experiencia ata o de agora? Pois mira, falábamos agora, estábamos mirando, pois temos o software que temos analizando, que dende que abrimos co restaurante, pois xa viñeron unhas 4.000 persoas. O restaurante, logo evidentemente non somos restaurante, porque non temos espacio de cafetería, non temos para tomar algo, ese espazo é para como parte da experiencia de vir ao restaurante. E logo facemos eventos, moitos eventos de diferentes tipos. Vamos a mostrar aí tamén xa a xente que este por YouTube, tamén o espazo espectacular para disfrutar, e sobre todo vamos ahora a esa terraza exterior. Sí, a terraza exterior, a verdad que é moi, é un sitio maravilloso. De feito, pois mira, agora en outubro, dende que abrimos, foi a mellor época do ano en canto a climatoloxía. A temo, tivemos pois algunha preboda, algunha boda, que tamén facemos algunha pequeniña, e temos, bueno, eventos así que son un poquinho máis específicos, máis exclusivos, e utilizamos sempre, abrimos as portas á terraza, algún congreso, e a verdad que a xente valora moito, porque tamén ten unhas vistas maravillosas para a parte do Parque Rosalía e demais. Por exemplo, a xente que ven por primeira vez, turistas sobre todo, que veñen a Lugo e atopan este restaurante, porque claro, é complicado, non? Encontralos se non é a través de internet, a través de referencias ou a través do boca a boca, porque non é algo que te pares nunca. Efectivamente, tamén hai moita xente de Lugo que todavía non nos coñece, somos conscientes, pero bueno, tamén hai que ir pouco a pouco, tampouco estamos intentando traballar o boca ido e ir pouco a pouco, que tampouco Roma non se fixo un día, non? Pero ao final, verdad, cae un pouco de todo. Tamén temos, pues, para 20 comensales, temos 7 ou 8 mesas, tampouco temos máis, e ao final, xente que ven o Bello Cárcere, que é un edificio que sí que ven moito turista, e turista de calidade, sí que pues acaba caendo, pero nós sí que temos unha experiencia moi boa con xente de Lugo ou xente que vive fora e ten algunha conexión con Lugo. Algúns clientes que incluso viñeron en verán e xa dende o verán repetiron 4 ou 5 veces. É que é un restaurante para disfrutar da experiencia tanto gastronómica como visual, que iso poucos poden presumir de eso, Claro, é dicir, o que nos pretendemos sobre todo eso, estar á altura con a nosa cociña, que penso que conseguimos, do espazo. É un espazo para, non un espazo de volumen, por eso non temos cafetería para tomar algo. O que queremos é que a xente cando veña este tranquila, este as 2 horas, 3 horas, pero este en un espazo con música relaxada e darlle valor ao que temos aí detrás, que é a muralla, que bueno, a veces o decimos de broma, que se isto estivera en Italia, pues como se vendería. Pero bueno, a veces nos falta esa picardía de... Non sei se en España en xeral ou en Galicia en particular temos moi pouco amor propio polo noso, Penso que é cultural, non é amor propio. Penso que temos moito amor propio polo noso, pero penso que é cultural de darlle un valor. Hoxe en día, por exemplo, a forma de darlle valor ás cousas desgraciadamente é o diñeiro. Sí, falábamos precisamente outro día con outro dos grandes monumentos que temos na provincia de Lugo, monumento natural neste caso como é a Praia das Catedrais, que algún poñía o grito no ceo porque o alcalde dixo que igual había que pagar unha cantidade simbólica por acceder, non? É a forma de darlle valor. A ver, non sei canto estamos tardando para cobrar, por exemplo, o que viña de fora, o turista, por subir a muralla, porque penso que valoraría moitísimo máis. Penso que é unha cousa que deberían de poñerse de acordo as administracións e facelo xa. É difícil emprender? Moitísimo. Eu xa levo moitos anos, pero sí que é verdad que agora a cousa está... Bueno, a nivel de economía a cousa está complicada, sobre todo hai moita concentración da riqueza, perduran as empresas grandes, tamén perdeuse un pouco o foco de que emprender tamén é un emprender para un modo de vida, o autoemprego, ter unha vida, calidad de vida, conciliar, é dicir, non é todo crecer por crecer a nivel de económico. Penso que hai que cambiar un pouco a filosofía e decir, bueno, vamos a poñer as cousas tranquilas, pero sí que é verdad que hai moitísimos custos, moitísimos impedimentos e moitísima improvisación diaria, eso sobre todo. Pero bueno, a verdad que é moi satisfactorio. Para pechar, que nos recomendarías para hoxe? Despois dese amplio cartel, eu quedo moi cansaladilla, de verdad, pero que nos recomendarías para un día como hoxe, así nublado, que as vistas á muralla? Pois, mira, hoxe, algún arrociño. Temos tamén outro de polo de corral que tamén está moi rico, ou temos tamén un aloz meloso de verduritas que é vegano, que é só de verduras, e a xente sorprendelle a potencia de sabor que ten.
Sí, moita xente é moi reticente a comer cousas veganas, é dicir, algo vegano xa como que parece que o rexeita, e despois non, por ser vegano non ten... É que non ten que ver nada que ver. Exactamente. Ao final, hai nas verduras, é dicir, non hai pratos de carne, quitando pois, unha chuleta e máis, pratos de carne de guiso e máis, que o que lle dá o sabor principal son as verduras cociñadas. Entón, ao final, é unha das bases da cociña e, sobre todo, da nosa, aquí da terra que temos un produto espectacular. Bueno, Antón Correa, xerente do restaurante Musgo, antes de nada agradecerche o espazo, que nos prestaras este espazo para facer este programa, eu creo que tan representativo e tan importante como é o 25 aniversario da Muralla. Moita sorte toda a xente que nos este escoitando e que non coñeza o restaurante Musgo, que se achegue, porque as vistas son espectaculares, a comida é espectacular e a ensaladilla xa non digamos. Graciñas. Más de uno. Rubén Dorado. 16 compañías de teatro representan as súas obras dentro do circuito de teatro profesional da Vicepresidencia da Deputación, con funcións por todas as comarcas, comedias, obras para público familiar, espectáculos de narración oral, adaptacións de clásicos da literatura, teatro para todos os públicos, nunha programación que espalla o teatro e a cultura por todo o territorio. Consulta datas e lugares en cultura.deputacionlugo.gal. Vicepresidencia, Deputación de Lugo, activando Galicia coa cultura. Renueva tus ventanas y ahorra con Alupo Carpintería Metálica. Ahorra en energía, instalación y tiempo. Visita nuestro Finistral Estudio. Alupo, ventanas y cerramientos de máxima calidad, eficiencia y diseño. Fabricación propia a medida, montaje profesional y acabados impecables. Alupo en Lugo. Avenida de la Coruña 156 o en alupo.es. Centro Galego de Estudos Infórmate. Convocadas 256 prazas de acceso libre para traballar como funcionario de carreira na Xunta. 59 prazas do Corpo Superior, 40 de xestión, 74 de administrativo e 83 de auxiliar administrativo. Se che interesa, actúa urxentemente. Xa está aberto o prazo de presentación de instancias que remata o 24 de decembro. Amplía a información na nosa rede de centros, na web informateoposiciones.es ou anotándote as sesións gratuitas online. Infórmate Oposicións, xuntos para facelo máis fácil. Descubre la app de Minimas y empieza a ahorrar desde hoy. Con cada compra recuperas el 1% y además acumulas dinero en cientos de productos sin darte cuenta. Y lo mejor, recibe descuentos personalizados creados según tu forma de comprar. App Minimas Supermercados. Más ahorro, más ventajas, más para ti. Ningún supermercado te ofrece más. Más de uno Lugo. No ano 2000, a artista e escritora nada no Uruguai, Luz de Arriba, diseñou unha iniciativa ambiciosa, chamativa, arriscada, baixo nome de Cúmulum. Consistiu en rodear a muralla romana de Libros para reforzar esa candidatura do Monumento ao Patrimonio da Humanidade. E fíxose con moito éxito. Hoxe temos o prazer, 25 anos despois, de estar connosco neste programa a Luz de Arriba. Luz, moi bo día. Hola, moi bo día. Bueno, como surxiu esa idea do Cúmulum, que se fixo tan... ahora diríamos nesta época viral, que foi secundado por toda a sociedade? Bueno, foi casi produto dunha casualidade, porque eu non sabía que presentaran a muralla para Patrimonio da Humanidade. Non. Foi... Eu presentei moitísimos proxectos sobre a muralla que non lle fixeron nin caso durante anos. Eu, como digo moito, veño da escola de Cristo Jean-Claude, de Marta Minujín, as intervencións en espacios públicos, a arte efémera e tal, e presentara moitos, e presentei ese, e dixeronme en 20 minutos que sí. Pero porque estaban ca onde candidatura, senón igual non... Non, claro, dixeronme que sí, pero foi só iso. Sí. O demais foi un esforzo enorme de moita xente. Ven que ese proxecto, que era de por sí bastante fantástico, podería valer para unha cousa
absolutamente entrañable e identitaria, pois fomos con todo o que podíamos, porque a axuda non tivemos ningunha de ninguna administración, ou seja, 0 euros, eu digo así clarito para que se entenda, pero sí de moita xente, de máis de 5.000 voluntarios e voluntarias, que están con nome e apelido anotados, e de moitas empresas privadas que en troco pola publicidade colaboraron, e grazas a iso se puido facer un proxecto que foi valorado en máis de 2 millóns de euros. E que ademais, sen un can. E que ademais, Luz, xa non iso solo, é dicir, claro, o proxecto pode ser espectacular, que foi espectacular, pero encima quedas na historia, non? Sí, o teu nome queda na historia, e tamén, máis aló do proxecto en sí, obviamente, porque fuiste a precursora da declaración da muralla como Patrimonio da Humanidade. Eso tamén ten que ser, non sei, fruto da casualidade, sí, pero espectacular. Sí, non, o inicio foi froito da casualidade, pero despois evidentemente a UNESCO enterouse, chamoume, convidoume a intervir a Maison da UNESCO en París, a Porta de Alcalá en Madrid o ano seguinte, despois fixen máis de 50 accións polo mundo deste tipo que eu chamo macro proxectos ou macro accións, pero evidentemente sí foi así unha cousa, foi un acto de amor, porque só un acto de amor pode vencer tantas dificultades. Por que libros? Por que combinar esa literatura e patrimonio? Mira, eu estaba pensei sempre en facer ese tipo de proxectos. Eu son pintora de cabalete de toda a vida, tiña moitos premios na Argentina cando cheguei, tamén seguín pintando, pero na miña cabeza, no meu machín, estaba de facer ese tipo de proxectos. Como che digo, presentei varios para a Muralla porque me parecía un sitio extraordinario, e non me fixeron caso. Estaba escoitando pola radio que as editoriais teñen moitísimos problemas con o almacenamento dos libros. Mira. Que nesa época, que agora xa, digamos, a impresión digital cambiou moito tema, pero nesa época, cantos máis libros se facían, menos custe tiñan, pero tamén quedaban moitos sen vender, milleiros e milleiros e milleiros. Entón, con ese dato, é que non os podían vender a menos precio para non depreciar o prezo do libro, que non podían facer casi nada con eles, máis que almacenalos ou queimalos. Entón, con ese dato, eu empecé a tentar as editoriais e foi, xuntamos 1 millón de libros nun mes en Lugo. Encima, moita xente tamén colaborou, non? Xente anónima, é dicir que... Sí, a xente anónima máis ben colaborou en levarse os libros. Sí? Sí, en baleirar o trasteiro e levarse os libros novos que eran de todas as editoriais máis importantes do Estado. Pero bueno, tamén houbo quen colaborou, evidentemente. Eu acórdome que era moi pequeniño, na escola, precisamente, tiñamos que levar libros para colaborar co cúmulo. Sí. Claro, eu era moi pequeno, non sabíamos nin de que iba o tema do cúmulo, ni de que a Muralla estaba ca candidatura, pero dixéronnos, hai que levar libros para participar nesto. Viñeron, isto sí que hai que dicilo, porque foron moitos as escolas e os institutos en todo o país que mandaron libros, libros de texto, básicamente, que foron os últimos en recuperarse, que foron para Guinea Ecuatorial, que teñen os mesmos plans de estudo. Sí, curiosamente. Claro, foi Colonia. Sí, veu a ministra de Cultura, Lugo, todas son as historias extraordinarias, elevaron os libros que quedaban, os libros que a moita xente lle preocupa, cantos se perderon polo camiño, moitos. Evidentemente, máis do 70% tiveron outra vida, foron elixidos pola UNESCO, seleccionados para programas de incentivación da lectura en América Latina, e sobre todo en Colombia, nas zonas da guerra por entón. Con eles tamén cubrín a Porta de Alcalá e máis a Maison da UNESCO en París, ou seja que máis do 70% dos libros, malia o clima, a climatoloxía e as mans, pois salváronse. Que sinte un artista cando ve esa obra completa? Porque a verdade é que, claro, non é unha obra pequeniña, nin moito menos, unha obra... Mira, cando pasa o tempo é aínda máis difícil de entender e de asumir, non? Non sei se parece unha parvada, non? Pero digo, nós que éramos 5, máis 5.000 voluntarios, pero 5 persoas que deixaron todo para facer isto, como podemos facer unha cousa así? É que increíble. Como podemos? Estamos falando de rodear a muralla inteira de libros. 659.000 libros, que foi o cálculo que fixo Guinness, que nos deron o récord e todas esas historias.
como pudemos facer unha cousa así, ademais con milleiros de atrancos, con milleiros de trapalladas que nos fixeron polo camiño, sen cartos, como pudemos. Foi verdadeiramente unha epopea, foi verdadeiramente heroico. Foi tamén un punto de inflexión na súa carreira artística? Sí, porque comecei a facer algo que xa había moito tempo que quería facer, que son as intervencións, ou seja, de feito despois, até agora, e vou facer agora unha pronto aquí en Lugo, fixen moitísimas. Entón foi o momento de dicirle un pouco adeus a pintura de Cabalete e comenzar con esta etapa que eu viña querendo facer había moito tempo. Pregoeira do San Froilán. Non sei se tuvo algo que ver ou non. Claramente, claro, sí. 24 anos despois, foi o ano pasado que tiven a honrísima, porque é unha cousa de moita entrañável, ser a pregoeira das festas principais de Lugo. E que significa a muralla romana para a Luz de Arriba? Pois para min, mira, meu pai era de aquí, sabes, meu pai, miña nai da Veiga, ou seja, eles emigraron clandestinos nun barco ao Uruguai, e meu pai, cando eu era pequena, falábame dunha muralla feita polos romanos, que serían os escravos, claro, evidentemente, pero ele dicía os romanos, onde ele e outros rapaces ian, escarbaban e sacaban moedas. Mira. E esas moedas ian a unha tenda de gominolas e de cousas de larpeiradas, e as cambiaban por larpeiradas. Curioso esa historia, Claro, entón eu medrei pensando nunha muralla que daba larpeiradas, ou seja, non era pouca cousa, non? E de alguna maneira por el, por toda a súa historia, por o exilio deles, e por toda esa memoria eu estou aquí. Bueno, a muralla, en realidad, acabou dando larpeiradas e moitas outras cousas, porque hoxe en día é un tesouro absoluto. Un tesouro que ninguén, pero que case ninguén recoñecía. Cando eu fixen a memoria para presentar este proxecto, non había un só libro sobre a muralla de Lugo. Logo temos aquí a un historiador que foi ademais un dos primeiros en facer precisamente libros agora unha chea sobre a muralla romana, pero é que hai que recordar, despois recordaremos eso, que a muralla tiña casas pegadas, que hubo incluso algunha que outra idea peregrina de levantala pedra por pedra, algún de derrubala para facer vivendas, é dicir, o que hoxe parece totalmente impensable, fai non moitos anos, estaba encima dunha mesa. Sí, como tirar un Guggenheim con 2000 anos de historia. Sí, exactamente, pois algo así para facer casas. Vai ti saber. Pero bueno. Bueno, Luz de Arriba, supoño que a muralla romana tamén é parte da túa vida, por todo o que significou, con ese cúmulo que recordamos todos. Bueno, pues nada, moitísimas grazas por estar con nós neste programa especial de Onda Cero, non podíamos facelo sin ti, e que sigamos cumplando anos con esta preciosidade de muralla como patrimonio da humanidade. E protexéndola. Moitas grazas. ¿Buscas un canapé para tu dormitorio? Canapé Galego es la elección perfecta. Su tapa de madera con líneas de ventilación mantendrá tu colchón firme, aireado y en perfecto estado. Fabricado en Ourense, el más resistente y natural del mercado. Pregunta por Canapé Galego en las mejores tiendas de muebles y descanso de tu localidad. Dicen que los mejores viajes empiezan con una buena decisión. Hyundai Kona o Tucson kilómetro cero con un descuento de hasta el 28% y un Hyundai i20 kilómetro cero con hasta el 30% de descuento. Oferta válida solo hasta fin de mes en unidades limitadas. Consulta condiciones en Yupersa, Avenida Benigno Rivera 66, Polígono de Ceao. Yupersa, tu concesionario oficial Hyundai en Lugo. Renueva tus ventanas y ahorra con Alupo Carpintería Metálica. Ahorra en energía, instalación y tiempo. Visita nuestro Finistral Estudio. Alupo, ventanas y cerramientos de máxima calidad, eficiencia y diseño. Fabricación propia a medida, montaje profesional y acabados impecables. Alupo en Lugo. Avenida de la Coruña 156 o en alupo.es.
Lembramos o pasado, celebramos o futuro. 25 anos da declaración da Muralla de Lugo como Patrimonio da Humanidade. As áreas de cultura da Deputación e do Concello promoven concertos no Auditorio Fuxan os Ventos. Actividades, espectáculos, contamos coa túa participación. O 30 de novembro cúmprense 25 anos da declaración da Muralla de Lugo como Patrimonio da Humanidade. Activando Lugo, Área de Cultura, Turismo e Promoción da Lingua. Tenencia de Alcaldía, Concello de Lugo. Más de uno Lugo. Falábamos do Cúmulum, pero Lugo é unha cidade que respira e arrecende gastronomía. E para reforzar esa candidatura da muralla, non podía faltar nesta cidade unha boa comida. Iso pensaría o xerente por aquel entón do restaurante Mesón de Alberto García, quen ideou ese famoso Comilonum, que se convertiu en todo un éxito. Ao outro lado da liña telefónica temos precisamente a Alberto García. Moi bo día, Alberto. Hola, buenos días. Bueno, agora te pregunto como foi esa idea. Antes deixame saludar a outra pata da mesa do Comilonum, que foi a Asociación Provincial de Hostelería, por aquel entón co seu presidente Manuel González Granxeiro, que xa non está entre nós, hoxe representado aquí polo seu presidente actual, Cheche Real. Moi boas, Cheche, como estamos? Moi boas, bo día, Albert, bo día. Hola, buenos días. Que tal? Bueno, Alberto, como naceu ese Comilonum, esa idea de poñer a disfrutar, chear o estómago dos lucenses alrededor da muralla? Eso é un evento moi antigo que xa tiña unha mente. Sendo presidente Granxeiro, estou falando a mellor os anos 80, por aí, xa lle había planteado eu facer unha comida alrededor da muralla. Daquelas pensábase no récord Guinness, que despois non se puido facer unha porque non era récord Guinness, porque estaba en Suecia, creo que era 5 kilómetros de banquete, bueno, non puido ser. Sí. E, bueno, seguiu a Candoluz, bueno, o dos libros, o de arriba, sí, o Cúmulum, sí. Efectivamente, por iso, porque se fai dos libros, non se pode facer unha comida. E volvín a plantear ao Granxeiro a idea. Fixemos unha reunión, os hosteleros, houve moita xente en contra, houve outra a favor, pero, bueno, levouse a cabo. É dicir, levouse con un gran éxito. A verdad que foi unha pena que eso se deixara de facer, porque, bueno, a verdad que houve moitos enemigos en contra de facer o Comilonum. Pero, bueno, aí está. Sí, canta xente participou, como se publicitou, que se serviu, porque a verdade é que pense agora en facer unha gran comida ao redor da muralla, pois probablemente non creo que naide se atreva, como te atreviches ti no seu momento. Bueno, vamos a ver, é que aí houve moita colaboración, Aí éramos, me parece que éramos 20, non estou seguro, pero creo que éramos 22 restaurantes, Eu recordo, por exemplo, os que máis levábamos de comensales, porque aí habíase planteado da seguinte forma, non? A ver, por exemplo, fulanito, cantos comensales queres facer? Bueno, pois eu 100, eu 50, eu tal. E ao final, pois levamos Ramiro da Palloza, que, bueno, e eu levamos a maioría. Eu creo que levara 700. Eu levaba desde a porta do hospital hasta a porta de Santiago todo ese recorrido da muralla, levaro eu montando unha mesa larga. Creo que eran 700 os que levara eu, os que dera eu. Pero, bueno, colaboraba moita xente, uns con máis, outros con menos, con moitos problemas, pero conseguiuse. Cheche, facer hoxe o Comilonum sería viable? Sería posible? Sí, absolutamente. Hombre, eu creo posible. Con colaboración, porque aquí con quen hai que contar, como ben di Alberto, é cos hosteleiros. Cos hosteleiros, non? Si non,
Pero tamén é un fito, non? O Comilón foi un fito tamén, máis que para tema da muralla como patrimonio da humanidade, para a hostelería lucense, esa conciliación entre restaurantes, ese despliegue de camareros, de cociñeiros, de comida. Por suposto, aquí eu que teño que agradecer públicamente, que xa lle agradecimos en persona, pero públicamente Alberto, pois a idea é poder levala a cabo, porque poder levala a cabo en aqueles anos non era fácil, non era doado por, bueno, pois como dice el, había xente que estaba con máis aptitude e outro con ningunha aptitude, non? Eu teño aquí referencias de ano 2000, do ano incluso teño os menús, a xente que participou do ano 2008, que foi, aquí teño unha entrada do ano 2008, que ese foi o último, unha entrada que hai, vamos a ver, domingo 22, Arde Lucos, banquete romano, foi o domingo, foi o domingo 22 de xuño do 2008, que coincidía co Arde Lucos. Ese foi o último Comilonum, non? Eso, había albóndigas de sepia, había cordeiro con ensalada, froitos secos, uvas, tal, bueno, aguardentes, viño, auga, refrescos, teño a entrada, unha das entradas tamén. Pero este foi o último. O que verdadeiramente pegou o petardazo foi o primeiro. Alberto, recordas que se serviu? Quen serviu? No, que se serviu? Cal era a comida? Pois a verdade que non recordo, no primeiro Comilonum, pero creo que fora empanada... Seguro, empanada galega, seguro, non estou moi seguro, Non está mal o menú, para o primeiro, para o primeiro Comilonum. Foi gratuito, non? Hubo que pagar? Non. A xente apuntábase, pero había colas para apuntarse. E que o pueblo de Lugo volcouse co Comilonum. Depois tuvemos a gran suerte, porque foi a suerte, que ve un día de calor, incluso déramos gorros, os poucos que tiñamos, porque, bueno, podía haber 500. E claro, todo o mundo pedía gorros, porque non había quen aguantara ao redor da muralla. Aí teño que dicir unha cousa en contra daquel momento da Policía Municipal, non? Ou do Ayuntamento, non sei, que nos obligaban a ter a 8 da tarde libre ronda. E claro, aí perdeuse moita festa. Porque a festa debeu seguir hasta cando quixeran. É que non ten moito sentido eso de liberar a ronda ás 8 da tarde, pero bueno, xa sabemos como se articula moitas veces estas cousas. Houbo que liberala. E claro, a 6 da tarde cortouse. Cortouse a festa, acabouse o Comilonum. Claro. O espírito do Comilonum cortouse un pouco sobre as 6 e media da tarde, porque había que, bueno, recoller todo, lógicamente. Pois Alberto García, promotor de... Sí, sen dúbida. Promotor dese Comilonum, moitísimas grazas por atendernos en Onda Cero. Felicidades por esa iniciativa que sigue vixente, que pervive, aunque ainda que non se faga, pero si nos recordo de todos os lucenses. E moitas grazas de novo por acompañarnos. Eu que queria dicir unha cousa, e é que nadie se monte medallas co Comilonum. O Comilonum foi un evento da hostelería de Lugo, bueno, ideada por min, pero da hostelería de Lugo. Porque ahora eu li en algunha entrevista fai pouco tempo que se poñían medallas. Non, nadie pode poñerse medallas. Foi un evento colectivo e aí Cheche pode dar feder. Ben matizado, Albert, ben matizado. Efectivamente. Moitas gracias, moitísimas gracias pola idea. Bueno, moitas gracias, Alberto. Gracias a vos, veña. Ata logo. Cheche, para pechar contigo, esas tapas, non, dedicadas á muralla romana que hai dende hoxe venres ata o domingo. Sí, dase a casualidade que hoxe se xunta hoxe entra o xurado dos 12 finalistas a xulgar esas tapas, máis eses 12 establecementos que tamén participan coa tapa dedicada un pouco ao 25 aniversario da proclamación da muralla como patrimonio
como Patrimonio da Humanidade. Polo tanto, hai 24 establecementos donde se poden degustar magníficas tapas hoxe. De hoxe ao domingo. Sí, algo bonito, eso de esa homenaxe, esa pequena homenaxe a través desas tapas dedicadas á muralla. Creo que xa a hostelería participou no Comilonum, ten boa parte de culpa de que sexa Patrimonio da Humanidade. Tamén no 25 aniversario a hostelería tiña que estar presente. A ver, tamén nos chamaron do Concello, nos puxémonos en marcha, puxémonos con... E logo hai que decir outra cousa, recoñecelo, que os máximos beneficiados cando hai eventos deste tipo, pois, entre outros, pero primeiro penso que a hostelería. Polo tanto, hai que devolver esas cousas da maneira que poidamos. Pois Cheche Real, presidente dos hosteleiros, moitísimas grazas por acompañarnos neste programa especial en Onda Cero. Gracias a vos e aos vosos radioescoitas. Bo día. Más de uno. Rubén Dorado. Últimas unidades. En Mercedes-Benz Vitram Automoción vaciamos nuestro stock antes de fin de año. Llévate tu nuevo Mercedes-Benz GLC híbrido diésel y etiqueta eco con hasta 8.000 euros de descuento. Aprovecha nuestras ofertas de fin de año en toda la gama Mercedes-Benz. La mejor oportunidad del año. Descúbrelas en Vitram Automoción, Carretera Nacional 640, a Campiña, Lugo. Con 35 años sigues siendo joven para decir la última y nos vamos. Y lo suficientemente maduro como para cumplirlo de verdad. Sí, los 35 son todo ventajas. En Onda Cero celebramos nuestro aniversario con la energía de una radio joven, pero afrontando la actualidad con el criterio y la confianza que da la experiencia. Estamos en nuestro mejor momento. Onda Cero. Felices 35. 16 compañías de teatro representan as súas obras dentro do circuito de teatro profesional da Vicepresidencia da Deputación, con funcións por todas as comarcas, comedias, obras para público familiar, espectáculos de narración oral, adaptacións de clásicos da literatura, teatro para todos os públicos, nunha programación que espalla o teatro e a cultura por todo o territorio. Consulta datas e lugares en cultura.deputacionlugo.gal. Vicepresidencia, Deputación de Lugo, activando Galicia coa cultura. El invierno se presenta cálido y confortable con Big Mac Huertas. Ven y descubre las últimas novedades en estufa de alto rendimiento. Estufas de leña, estufas de peles, eléctricas de gas bio. Además encontrarás cocinas económicas y todos los accesorios necesarios para su instalación. Big Mac Huertas, mobiliario de cocina, calefacción, bricolaje, pintura, fontanería, herramientas, jardinería, decoración. Big Mac Huertas, la tienda profesional de la construcción. Big Mac Huertas. Ven a vernos, estamos en Pousada, a Pastoriza. Eu vim unha aldea a vivir unha vida tranquila. Eu vim unha aldea a vivir unha vida tranquila. Más de uno Lugo. Onda Cero. Unha vida miña. É único que eu quero, caramba. Se hai alguén que coñece a muralla romana de Lugo, atreveríame a decir casi cada pedra, ese o historiador Adolfo de Abel Vilela, o que xa saudamos neste programa especial. Adolfo, moi bo día. Hola, bo día. Igual cada pedra é un pouco exagerado, é unha exageración, pero sí. Casi. Bueno, levo máis de 50 anos dedicado ao estudio da muralla, por tanto, algo sei. Algo sabes. Bueno, contanos un pouco, que supón a muralla romana na túa vida profesional? Bueno, na vida profesional non, porque eu fui un profesor de xeoloxía e bioloxía, sí, despois depois de facer xeografía e historia e o doutoramento, pero eu nacín na Rúa das Norias e cando salín do útero de miña mãe, o primeiro que vin foi a muralla, non? Vivín 20 anos ali e, por tanto, para mí, pues, a muralla pues, era algo habitual, era como a miña casa, por rapaces tamén da miña xeración, subíamos a muralla, pois xogábamos, e tamén polo ruido dos coches, daquele había moi pouquiños en Lugo, polo ruxir, sabíamos de quen era o coche. Aí vai o coche de Don Luis Vilavella, aí vai o de non sei que, non? Curioso eso. E despois viña o San Froilán e había as carreiras de motos alrededor da muralla e, por tanto, tamén subíamos á muralla, non?
Incluso, pois, había estafadores que os días de mercado tiñan un gancho que buscaban por aí as víctimas, subían ali polas escaleiras do cantiño, había un que estaba ali sentado xogando con outro, que tamén era do mesmo equipo, subían dicindo que para ir a unha mula na muralla ou cosas polo estilo, non? Entón liábanos ali a xogar, pois bueno, é claro, polo xeral sempre se estafaba. A nivel, eso na túa vida a muralla, pero a nivel de traballo, que es que supón a muralla? Pois a nivel de traballo realmente eu teño que decir que empecé a investigar a muralla de casualidade, non? Eu xa iba ao arquivo histórico, revisar as actas municipais, e de vez en cuando pois atopaba que o Concello, sobre todo no século XVIII, aforaba ou alugaba os espazos que había entre os cubos para facer casas. Bueno, pero eu non lles daba maior importancia, tomaba nota e punto, non? Ata que, cando sai o decreto para eliminar os edificios que había pegados á muralla, que xa o Concello, pouco a pouco, pois intentou desfacerse deles, pois dixen, o preámbulo do decreto non decía por que apareceran as casas, entón dixen, pois vou facer un traballiño sobre isto. É que moita xente todavía hoxe en día non sabe que, bueno, non sabe, nin se imagina que podía haber casas pegadas á muralla. Evidentemente, pois os rapaces que naceron despois do ano 72, 73, pois non teñen nin idea, non? E claro, pois daquela xa pasaron máis de 50 anos, e por tanto é medio século, e por tanto pois é lógico que non nos saiba. Pero algún, xa non é que non nos saiban que é normal, pero algún botaría as mans á cabeza, se lle dicen que o van poñer unha casa ao pé da muralla, pero que isto cambiou moito, Bueno, vamos a ver, Lugo sempre foi unha cidade moi pequena, non agora, pero realmente a expansión da cidade fora da muralla foi a partir dos anos 30 do século XX, do século pasado, non? Entón, por que se facían as casas apegadas á muralla? Eran as casas dos que eran máis pobres, porque facer unha casa costaba moi pouco. Había que facer a fachada, 3 paredes achas daba a muralla, un lousal e un piso de madeira, non? Entón, pois, digamos que o tema de que apareceran as casas apegadas á muralla era por esa razón, por unha razón económica, non? Lugo, pois, non era unha cidade industrial, nin de ricos, non? E entón, pois, somos o que realmente, pois, vivimos da economía local e pois, Lugo sempre foi unha cidade que viviu gracias ao sector primario, non? Os derivados, a feira, os mercados, eso. E Adolfo, non sei se é unha lenda urbana, pero unha das historias sempre que máis curiosas é todas esas ideas que se tiñan arredor da muralla de demolela, de trasladala pedra a pedra a outra ubicación. Non sei que hai de certo nesas historias. Bueno, lenda urbana non é, desgraciadamente, decir, o que si é lenda urbana é que se quixera trasladar pedra a pedra a outro sitio, non? Cecais eso ven de que a fins do século XIX é cando a muralla realmente empeza a ter perigo de que desapareza, porque ademais coincide co que se facía en casi todas as cidades españolas que tiñan muralla, non? Que ocurría? Bueno, pois que en Lugo xa había unhas élites cultas, e entón, pois aquí había dous bandos, non? Había unha burguesía que se dividía en 3 estratos, a alta burguesía, a media e a baixa. A media e a baixa pois eran comerciantes que non sí, sabían moito de negocios, pero de historia e deso sabían pouco. E depois, claro, estaban os catedráticos do instituto, os arquitectos, os enxeñeiros, claro, e esa xente tiña outra vista, outra visión do que era o monumento. E entón, pois, xa en 1895, para evitar a derruba de cubos que xa se empezaba a facer, pois pediu que se declarara monumento nacional porque era unha maneira de protexer o monumento, non?
non se conseguiu nese momento. E no ano 1905 houve tamén unha polémica nos xornais locais e ali, pois, a favor e en contra. É dicir, Lugo había dous bandos, os murallistas que defendían a muralla, había que conservarla por varios motivos. Primeiro, era un elemento histórico, era o certificado de garantía de que Lugo era unha cidade moi antiga, por outro lado, era un paseo maravilloso, que se veía pois, unha paisaxe extraordinaria. Hoxe non se ve nada, desgraciadamente, porque lle fixemos outra muralla de casas. Bueno, e era un elemento de identidade, porque decían, pero vamos a ver, ninguén pode concebir Córdoba sin a súa mezquita, Sevilla sin a súa xiralda, e, por tanto, Lugo a súa muralla, non? E entón, pois... o que querían era derrubala. Pero claro, aí había un problema importante, que era o problema económico. Realmente que pensaban que a muralla eran dúas paredes e por dentro que era terra, non? Pero non era así, nin é así. É dicir, a muralla está feita de formigón romano e é dura de roer. Eu creo que por esa razón, porque era dura de roer, pois non se chegou a derrubar. Pero estuvimos preto, non? De que iso sucedera. Bueno, é que o curioso é que aínda despois de declarada Monumento Nacional no ano 1921, en 1921 era alcalde don Ángel López Pérez. E don Ángel López Pérez pois foi un gran alcalde, eu recoñezo eso, pero tamén foi un gran destrutor do patrimonio histórico e artístico. E bueno, don Ángel descubriu tres cousas: que os bancos prestaban cartos, que as obras se podían pagar a prazos e que os bens públicos podían enaxenar. E entón a muralla era un chollo, porque ti collías, de acordo co arquitecto municipal, decías, este cubo está ruinoso, tirábase, que daba un solar e vendío, non? A 4.000 pesetas. E con eso, pois, iba facendo fondo, pois, para facer o Parque de Rosalía, para facer o Hospital de Santa María, etc., non? E claro, pois, dinamitou a muralla para facer a porta do Bispodar, e todo eso deu lugar a que 5 veciños de Lugo, que nunca existiron, é dicir, fixeron unha denuncia ao Consello de Ministros sen poñer os nomes reais, non? E eu sospeito que detrás estaban os membros da Comisión de Patrimonio, non? A Comisión Provincial de Monumentos Históricos e Artísticos da provincia de Lugo. Porque don Ángel López Pérez tamén era membro nato, por ser alcalde, desa comisión. E por non enfrontarse a él, por eso puxeron os nomes imaginarios, non? En ese momento sí que foi declarada Monumento Nacional, pero aínda despois, recién proclamada a Primeira República, na Festa do Traballo de 1931, a República pois é o 18 de abril, a Festa do Traballo a 1 de maio, pois aínda digamos que os sindicatos obreiros pedían que se anulara a declaración de Monumento Nacional para poder derrubar a muralla. E no ano 1936, no mes de xuño, tamén uns días antes do alzamiento nacional ou do golpe de Estado, pois un sindicato obreiros, a través do secretario da minoría socialista no Congreso dos Diputados, escribe unha carta ao director xeral de Bellas Artes para preguntarlle que como iba o tema da anulación de Monumento Nacional da Muralla. Por que os obreiros tiñan interese deso? Pois porque necesitaban xornais. Entón, a muralla pois daría xornais durante moitísimos anos e, por tanto, pois tal. Pero, quen pagaba eses xornais? Aí era onde estaba tamén o problema. Adolfo de Abel Vilela, sen dúbida estaríamos aquí falando ata as 2:30 ou 3 deste monumento como é a muralla de toda a historia que ten, pero temos que ir pechando porque a radio
ten iso, convidámoste para outro día así un pouco máis tranquilo xa para falar de moitas cousas. Moitísimas grazas por acompañarnos neste programa especial sobre o 25 aniversario da Muralla. Por moi cero e feliz aniversario. Pois fechamos este programa especial. Moitísimas grazas a todos por estar ao outro lado da radio nun día tan especial, nun ano tan especial, nunhas datas tan especiais como este 25 aniversario da Muralla Romana como Patrimonio da Humanidade. Continuarán os actos durante toda a fin de semana con esa gran gala que se celebrará o próximo domingo. Un placer estar neste restaurante Musgo con estas vistas espectaculares e moitas gracias a todos por estar ao outro lado da radio. O luns, a partir das 12:30, xa saben, máis de uno Lugo en Onda Cero. Más de uno Lugo. Onda Cero. Con 35 años sigues siendo joven para dormir bien y maduro para saber que si te despiertas por la noche, te vas a desvelar. Sí, los 35 son todo ventajas.